Moitas gracias. Respetable público, Valentín Paz Andrade, 12 anos máis novo que Daniel Rodríguez Castelao, debeu de coñecer o admirado artista en 1917 aquí, en Pontevedra, cando o mozo abogado era redactor xefe do xornal La Provincia. Compartillaron logo un tempo, un proxecto, e xa que logo había complicidade entre eles ata xullo de 1936. Por desgracia, a desfeita da guerra, os férridos e duros do himno, deixounos aqueleutrados e illados. Uns poucos compañeiros do Partido Galeguista en Galicia reciben cartas clandestinas de Castelao, exiliado en Buenos Aires, que eran para todos. Valentín recíbeas personalmente en 1944 e en 1947. A esta derradeira contesta o 22 de novembro e menciona a posibilidade de ir a Buenos Aires en 1948. Non lle foi posible. Castelao, o 25 de xullo de 1948, xa moi enfermo, lé Alba de Gloria, un desfile de 64 persoeiros galegos. O 7 de xaneiro de 1950, a noite, inesperadamente, falece e entra Castelao nesa compaña. O domingo 8 no sanatorio falle Domingo Maza o molde da cara e da man dereita. Logo o doutor Sánchez Guisande prepara o corpo para que se conserve. O outro día, luns, o seu enterro foi unha apoteose. O seu pasamento producirá misas, homenaxes e artigos todos fora de Galicia. A prensa en España tiña instruccións específicas do goberno franquista para diluir esa nova e para ocultar o Castelao político. Aquí só houbo misas, e ás veces mesmo con impedimentos, como lle aconteceu aquí mesmo en Pontevedra. En San Francisco, Luis María Fernández Espinosa quere facerlle os funerais. Non lle autoriza o gobernador, Ponce de León, e chamou no seu despacho onde lle manifestou que non aceptaba misa pola alma dun vermello separatista nun acto que tería carácter político e xa que tiña noticia de que virían xentes de toda Galicia. O padre Luís, franciscano, humilde, retrucoulle. En canto a que Castelao fora roxo, podo asegurarlle que das miñas mans recibiu en moitas vegadas a Sagrada Comunión. Polo de separatista, eu son madrileño e penso como pensaba el. No que se refira ás persoas que van vir ao funeral, detéñaos a todos, se se atreve, á porta da igrexa. E ora voulle falar de min. Xa me pode poñer preso sin agardar a máis. Chame á policía e que me pechen con cadeas. Porque se mañán estou ceibe, señor gobernador, se mañán estou ceibe, nin o Papa pode impedir ao padre Luís que lle diga unha misa pola alma dun cristián que se chamou Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, e que, ademais, señor gobernador, ademais, era amigo meu. E díxose a misa, vai así se dixo, cunha cantidade de xente vida de todos os puntos da terra. A policía, á porta da igrexa, ia tomando nota de todos os asistentes. Imos salientar neste relatorio os eventos máis relevantes relacionados coa memoria de Castelao dende 1950 de ICA 1982. Canda eles, imos registrar todos os feitos que saibamos de Paz Andrade vinculados con Daniel ata a primeira edición do seu libro Castelao na luz e na sombra de 1982. Porque todo remata nun libro, Mallarmé. Falece Castelao en Buenos Aires sin facer testamento e a súa morte non deixaba ascendentes nin descendentes. Rexía en España a Lei de Propiedade Intelectual do 10 de xaneiro de 1879, pero Castelao non inscribira ningunha das súas obras impresas polo que entraran todas en dominio público. Deixa daquela Castelao unha viúva, Virxinia Pereira Renda, en Buenos Aires, e dúas irmáns solteiras que pagaran unha elevada multa coa que fora sancionado Castelao en 1936 e que eran maltratadas pola ditadura en Rianxo. Por herdo, deixa as obras que garda no seu pequeno apartamento en Buenos Aires e en Galicia o que lle foi incautado en 1936, depositado no Museo de Pontevedra, e uns escasiños aforros gañanciais na sucursal do Banco de España en Pontevedra.
Ante a perda do amigo ausente, Valentín fai o seu primeiro artigo escrito sobre el, Castelao, el hombre e el artista, publicado con censura o 17 de xaneiro en La Noche, en Santiago, a pesar do silencio imposto pola ditadura. Séguelle la proyección de Castelao en la cultura gallega en Galicia, xa en Buenos Aires, en febreiro. Aquí en Galicia, o 27 de febreiro, o Xulgado Especial de Executorias número 2 de Responsabilidades Políticas acordeu vender o 50% dos depósitos de Castelao e de Virxinia Pereira no Banco de España de Pontevedra. O boletín oficial da provincia do 12 de abril sale a poxa deses bens de Castelao en Galicia depositados no Museo de Pontevedra e o resultado da venta ingrésase o 14 de xuño na Delegación de Facenda en Pontevedra. A viúva envíalle un poder o 7 de xullo ao abogado Valentín Paz Andrade e a Joaquín Fernández del Riego para que reclame o que lle resta deses cartos de lle restar algo. En Buenos Aires publican as Cruces de Pedra e logo o monográfico que lle dedica a nosa terra de xullo, cun artigo Vida e Paixón de Castelao de Núñez Búa, onde di: adianto da amplia que un día próximo trataremos de redaitar. Invitado polo Centro Galego de Buenos Aires, viaxa Valentín coa súa dona en avión a Buenos Aires e despois de 14 anos ten lugar o encontro cos exiliados, os amigos e os compañeiros e coa viúva de Castelao. De volta en Galicia, Valentín continuará con ese diálogo con algúns exiliados a través do correo. O que se conserva dese arquivo epistolar foi digitalizado no ano 2012 polo Consello da Cultura Galega e depositado na súa sede en Raxoi, e de aí proceden os parágrafos de todas as cartas citadas neste relatorio. Xorde, en Buenos Aires, a idea de encargar unha cumprida monografía sobre Castelao. A biografía escribiría Núñez Búa, o artista Seoane, o escritor Blanco Amor, o político e o patriota Suárez Picallo e Luís Tobío. A máis, a Sociedade de Parroquias Unidas de Rianxo, en Buenos Aires, decide facerlle unha placa en galego deseñada por Domingo Maza para poñer na casa onde viviu en Rianxo. Antes de enviala, solicitan a autorización do Concello que lle chegará en xaneiro de 1951. Para que despois podan, cos seus ollos, ler o que é escrito e non alongar o texto, vou facer un pequeno salto simplemente indicando aquelas cousas que acontecen hasta o ano 1975, que é onde vou continuar a redacción. Entón, no ano 51, dalle a viúda un poder a Paz Andrade para que poda actuar reclamando o diñeiro que lle é posible. Desa biografía que é encargada, cumprida solo Seoane no ano 51, fai o Castelao artista. En Galicia xa a editorial Galaxia no ano 53 publica a súa primeira obra, que Os vellos non poden namorarse. O Castelao político nese momento non era viable. Son continuas as viaxes a distintos puntos de Hispanoamérica de Paz Andrade e aproveita para contactar cos exiliados. Publica o Panto Matricial en 1955 en Buenos Aires e hai tamén un pequeno desencontro de Paz Andrade cos intelectuais de Galaxia no ano 56, onde aquí reproduzco un anaco, como hai un desentendemento, probablemente Paz Andrade moito máis vinculado co mundo argentino, fala aí dun desencontro. Sale o primer libro que se dedica a Castelao, que é o de Marcial Fernández, A trascendencia de Castelao. Os vellos de non poden namorarse represéntase na Praza da Quintana o 25 de xullo coa policía vixando as portas de entrada. Xa no 61, no ano 62, Valentín, que sigue sendo o valedor de Castelao, dirixes á Comisión Liquidadora de Responsabilidades Políticas o 14 de setembro solicitando a nulidade da incautación dos cadros e de outros efectos, pero non é escoitado. Xa no 64, o Museo de Pontevedra chega a un acordo con Virxinia a cambio dunha cantidade de diñeiro que lle chegan os benfeitores para quedarse co legado que está no museo. Nese ano 1964, as Irmás de Castelao, nese mes de outubro, amóstranse a través dunhas cartas descontentas por esa intervención, xa que consideran que eles teñen algo que dicir con respecto á obra de Castelao. Insisto que os dereitos de autor estaban en dominio público. Non se pode editar en España El pensamiento político de Castelao, de Alberto Míguez, e faino en Ruedo Ibérico en París no 65. En ese momento, en España,
era ministro de Información e Turismo Fraga Iribarne e o libro de Míguez, a pesar da censura, circulaba clandestinamente. Deteñen, encontrase un paquete con 10 exemplares e procesan a Míguez polo delito de propaganda ilegal. Quen fai de abogado defensor é Paz Andrade, que o defende diante do Tribunal de Orden Público en Madrid por ese delito de propaganda ilegal. A pesar deso, reducen a condena, pero será sancionado. Xa no ano 68, o Museo de Pontevedra chega a un acordo coas irmás de Castelao, Josefina e máis Teresa, para que todo quede atado. E no ano seguinte, anunciase, no ano 68, sale esa monografía do ano 51, que é o Castelao Artista de Luis Seoane, e que circula por América, pero que non está permitido en España. De momento iban entrando as edicións clandestinas de Sempre en Galicia dos dibuixos da guerra, porque non estaban permitidos. No ano 1969, Virxinia, o 28 de outubro en Salamanca, despois de vir, fai un testamento e lega ao Museo de Pontevedra todo o que ten en Buenos Aires Castelao. A viúva morre pouco despois, o 23 de decembro. Xa Valentín escríbelle unha carta a Prada nese momento onde di que é importante recuperar todo ese material para facer unha biografía de Castelao e que era importante que non se perdera. Continúan as relacións entre eles e xa en 1972 as reclamacións pola parte dos dereitos de autor son recoñecidas polo xulgado de primeira instancia de Pontevedra e declara que as herdeiras de Castelao son as irmás. Estaban en dominio público, pero ao final gañan ese pleito. Pero, por un erro na lei de propiedade intelectual, cunha palabra que confunde lexítimas con legatarias, ese erro non lles permite ser herdeiras da obra de Castelao. Entón, elas vanse meter a través de Javier Baltar nun pleito para que descubran que ese é un erro do boletín oficial da Gaceta de Madrid, que se chamaba daquela, e que elas son as herdeiras, inda que de momento non poden disfrutar dese patrimonio. Publica xa no ano 72 Durán en Madrid El primer Castelao, biografía e antología rotas. Xa lles contei o problema dos dereitos de autor que tiña esa palabra mal escrita. Morre polo camiño a irmá maior de Castelao, que lle siga, perdón, que era Josefina, o 15 de outubro do 74, e xa entramos no ano 1975. En 1975, cando o xeneral estaba cunha candea na man, pero a ditadura non, celebran os 25 anos do seu pasamento, do pasamento de Castelao. En 1975 será unha nada produtiva. En xaneiro, a placa que chegara en 1951 e que se amosaba só dentro da casa de Castelao, dende decembro de 1971, ten autorización para ser colocada no exterior da casa logo de 20 anos da súa chegada. Pero o gobernador civil da Coruña, o comandante Baquer Salor, non autoriza que ese acto se faga en un acto público, que esa inauguración sexa pública. En Ourense faixe unha tirada de 20.000 exemplares do libro Páxinas Escollidas. Vemos tamén que amostra a presencia de Cuba na obra de Castelao na Habana, a exposición do álbum Nós na Galería Sarregadelos de Barcelona, publicas a segunda edición do Estatuto de Galicia Antecedentes e Comentarios, que é un libro que fixera Castelao no 48, e que aquí seguía prohibido, pero faise en Buenos Aires. Comezan este mes as conferencias con Fernando Mon, Piñeiro e Sebastián Martínez Risco dentro do ciclo Castelao do Club Dirixentes de Empresa da Cámara de Comercio da Coruña. A revista Grial dedicalle un número monográfico, tamén con censuras ocúpase del Cuadernos para o Diálogo e a revista Triunfo. Valentín publica os artigos Castelao e Nós no Boletín da Real Academia, en xaneiro, o álbum Nós en Alborada, en Barcelona, en abril, Caliza, Pintos e Castelao en Galicia, Buenos Aires, en maio e xuño, e Pintos e Castelao, Homes do Ano en Castelao, hoxe e sempre, o Maxe, no 25 Cabo d'Ano en Vigo. A máis sai a terceira edición de Pranto Matricial, en Sala. Nesta dictadura, o alcalde de Santiago, Antonio Castro García, en maio, ousa descualificar a Castelao. Os intelectuais, 140, reaccionan cun escrito a esta campaña e súmanse outros dende Madrid cunha carta ao Otero Pedraño. Recoñecido o erro na publicación da Lei de Propiedade Intelectual, a editorial Galaxia asina un contrato coa única herdeira de Castelao, con Teresa Rodríguez, en xullo. En Santiago pode verse ese mes de xullo a exposición Castelao e os estudos galegos.
En Buenos Aires acóllese dende o 23 de xullo ao 23 de agosto a exposición de Castelao no Museo Eduardo Sívori. Tamén se exhibe en agosto no Museo de Pontevedra a exposición Castelao, colección de dibuixos da Caixa de Aforros Municipal de Santiago. En Rianxo, o 27 de setembro, inaugúrase o busto de Castelao de José Escudero por iniciativa do Patronato da Cultura Galega de Montevideo. A máis das obras literarias del que se foron publicando e que se volven a publicar, en Galicia xurde outra nova homenaxe poética. E faise outra homenaxe poética cos 11 poemas de Castelao de Avelino Díaz en Buenos Aires. Empezas a publicar a obra completa con prólogo de Eduardo Blancomor en Madrid por Acal. E sai lembrando a Castelao de Ramón Piñeiro en Santiago. Nesta nada de 1975 saen as cruces de pedra na Galicia e en Madrid en Acal e o estudo Castelao en el Sol de José María Durán, que tamén sai en Madrid. O Museo de Pontevedra inaugura a exposición Castelao Pintor. En fin, íase facendo aínda máis visible Castelao logo desta gomariza de 1975, pero non había unha biografía. Despois da morte do ditador, na arte en 1976, faise a exposición Castelao os homes e as mulleres no Museo de Pontevedra. Por desgraza, o 10 de abril morre Ramón Otero Pedrallo, outra valiosa testemunha para esa biografía. Na escrita, publícase Castelao Prosa do exilio de Ricardo Palmás en Montevideo. Nos estudios sale Castelao ou Galicia ao Sexo, nos ensaios 2 de García Sabel en Vigo. Publícase por primeira vez en España sempre en Galiza de Alfonso Rodríguez Castelao en Madrid, pero é unha versión censurada. Nestes días, a editorial Galaxia publica Manuel Murguía de Vicente Risco, o número 1 dunha nova colección, Conciencia de Galicia, unha colección de biografías nas que anuncian vindeiros persoeiros e os seus biógrafos, Rosalía por Domingo García Sabel, Castelao por Ramón Piñeiro. A Bienal de Venecia van enviadas por Díaz Pardo e expoñen dúas tintas de Castelao de 1937 e de 1939, o álbum Galicia Mártir e unha reedición da Tilia en Galicia, e os cartéis do Estatuto de Autonomía. O Museo de Pontevedra, no outono, celebra a exposición Castelao, álbum de Bretaña. O Castelao artista íase facendo máis visible, ao se publicar por fin os álbums de guerra, Galicia Mártir, Tilia en Galicia e Milicianos en Madrid. Pero a edición de Galicia Marte será logo secuestrada. Aquí publícanse 175 dibuixos da Caixa de Aforros de Santiago cunha tiraxe de 12.000 exemplares. No labor político publícase o Estatuto de Autonomía para Galicia, en Madrid. Para festexalo este ano están a homenaxe da Castelao da Universidade de Santiago e a homenaxe multinacional a Castelao en Madrid. E publícanse as conferencias do ciclo Castelao de 1975 citadas antes da Coruña. Valentín está na transición política a participar en decembro na comisión negociadora da oposición democrática, a Comisión dos 10, representando a Galicia como independente. Unha nova chega casi inédita aparece en 1977, o Diario de 1921, editado en Vigo por Galaxia e o Museo de Pontevedra. Publícase en Madrid logo de 33 anos da súa saída en Buenos Aires, sempre en Galiza, sen censuras. Paz Andrade, nas primeiras eleicións do 15 de xuño, sale eleito senador por Pontevedra, un éxito personal que non foi festexado nin por todo o nacionalismo nin por todo o galeguismo. Tamén se fai en Buenos Aires o 30 de xullo a inauguración do monumento a Castelao de José Fioravanti na Praza de Castelao en Buenos Aires. Na plástica, como contamos, coas 12 estampas publicadas agora, e no ensaio coas conferencias en Col de Castelao de Sebastián Martínez Risco, editadas en Buenos Aires. Na imaxe, faise popular o retrato en madeira de Castelao do carpinteiro César Ouro en Santiago, outra das moitas iconas que circularán eses anos sobre a figura e o rostro de Castelao. Na música editas a grabación sonora en disco Nin Rosmar, un laído de Suso Mamonde, e o disco da Banda Sinfónica Galega do Centro Lucense contén unha peza dedicada a Castelao por José Pazos. O 4 de decembro é a grande manifestación en Vigo para reivindicar o Estatuto de Autonomía, unha marea humana sobre a que se soergue Valentín Paz Andrade. Dende La Plata escríbelle outra vez Núñez Búa a Paz Andrade o 20 de xaneiro de 1978. E aquí, remado polo Pradiña, a prol dunha ideación a calisquera cousa lle chaman café con leite nas casas de hóspedes, do Instituto Argentino de Cultura Galega que queren que Teresa, a irmá de Castelao,
reclame os restos de iste axiña. Coido que ise reclamo debío facer a Galiza autónoma. Sen pensalo moito, considero que ti debías de escribirlle a Prada suxeríndolle a conveniencia de que supediten toda a xestión á implantación provisional da autonomía. Contéstalle Valentín o 2 de febreiro. Xa sabes que eu veño teimando pola devolución á terra dos restos de Castelao. Hai moito tempo. Como non sei se a Xunta de Galiza quedará reducida a un amaño entre o UCD e os socialistas, risco que se está a correr, fico na dúbida de cal sexa o momento máis oportuno para un acto de tanta trascendencia espiritual. Dende Montevideo, en maio, recibe carta de Manuel Meilán, que tamén enviou copia a Ramón Piñeiro, na que manifestan a súa preocupación entre os exiliados pola resolución de repatriar os restos de Castelao. Queren que quede en suspenso esa resolución da provisoria Xunta de Galicia. Contéstalles Valentín o 1 de xuño. Sería confortador para Galicia nesta hora unha manifestación oficial do centro ou da colonia galega en xeral anunciando que os restos de Castelao non virán a Galicia até a hora en que o pobo elixa libremente os órganos do seu goberno autónomo. Coido que estou interpretando o xesto que se pudera telo nesta hora nos daría como contraseña o mestre inesquecido. Ese mismo día escríbelle aos de México. Coídome na obriga de vos decir algo no respeitive do retorno dos restos de Castelao. É necesario que a emigración galega diga non, mentres a Xunta de Galicia non sexa elexida polo pobo, e non froito do sucursalismo que encasillou en Madrid moitas das representacións que de hoxe se usa e abusa. O 7 de xuño, dende México, contéstalle Roxelio Rodríguez de Bretaña nun folio rotulado ao Partido Galeguista, sección mexicana na emigración do Partido Galeguista. Ademais de falarlle da restauración do partido, engaden que se a Xunta de Galicia aprobou eso, pode que xa cheguen tarde. Na declaración do Partido Galeguista, ademais, xa trataran o asunto de Castelao. Dille. No cine temos en Galicia a curtametraxe O pai de Migueliño, de Miguel Castelo. E en Buenos Aires a película Castelao, de Jorge Plerolán, con guión de Antonio Pérez Prado. Fóisenos neste ano Lorenzo Varela. No ano de 1979, en que cesa Paz Andrade como senador e non vai ser reelexido nas novas eleccións, publícase o libro Castelao e Cataluña de Xosé Lois García, en Lugo. Morre o 5 de abril Luís Seoane, o que sí cumprira con aquela manda. Na plástica sale a edición de 12 estampas que edita o Museo de Pontevedra e Galaxia. Tamén Ramón Baltar Domínguez danos o seu libro Castelao ante la medicina, la enfermedad e la muerte, en Santiago. Finalmente, o 1 de decembro morre Eduardo Blancamor, que sí tamén cumprira e escribira o Castelao escritor, pero permanecía agochado. E sai a segunda edición corrixida e aumentada del primer Castelao de Durán en Madrid. Moitos de documentos de Castelao estragáranse durante a guerra e na diáspora. Outros estaban ilocalizables e os que se conservaban en mans privadas podían desaparecer ao faleceren os seus custodios. Agora Valentín ía para os 82 anos e con todo o que vira e sentira tiña lembranzas abondas para tentar narrar esa biografía pendente. Nalgún momento destes anos debeu de pensar en facelo. Era un labor ben complicado facer a biografía dun mito, dun símbolo. Con todo, o que tiña precisaba recadar máis datos, porque estaban ciscados por onde pasou Castelao e recoller as novas dos vellos que aínda estaban vivos. Daquela, dende Vigo, comeza a escribirlle ás persoas e ás institucións en diferentes partes do mundo na procura de datos e de documentos. Cos daqui sempre podía falar en persona ou por teléfono. Un dos primeiros destinatarios debeu de ser Felipe Fernández Osorio Tafal, en México. Contéstalle este o 26 de febreiro de 1980 que está a tomar apuntamentos para o seu libro sobre Castelao, que non fará. Outro, Luís Suárez Delgado, dende Barcelona en marzo, envía apuntamentos aos que seguirán outros. Noutra misiva dille que as cartas que lle enviara Castelao foron destruídas. Nese mes, Galaxia publica Curros Enríquez, de Carlos Casares. Trátase do segundo volume da colección Conciencia de Galicia e seguen anunciando o libro Castelao, por Ramón Piñeiro,
que, como a moitos outros desa serie, nunca se escribirán. A este escríbelle, a Ramón Piñeiro, o 31 de marzo. Ando, como sabes, ás voltas coa biografía de Castelao. Primeiramente, o plan era unha ampliación do ensaio xa publicado en varias localidades, Castelao con Pontevedra ao fondo. Metido en fariña, estou a ver que, se aínda teño forzas, terei que facer unha biografía, e non un anaco de biografía. Penso que podría titularse Castelao na luz e na sombra, mas se atopara algo mellor, mudaría de pensamento. A seguir, pídelle que lle envíe datos e datas concretas para tecer a biografía. Ese mesmo día escríbelle outra a Fernández de la Vega en Lugo. Querido Celestino, como diría Castelao, por imprudencia temeraria, teño notear unha biografía do noso inesquecente apóstolo. Caí nesta tentación ao revisar un traballo antigo, xa moitas veces publicado, fora e dentro de Galiza, que era Castelao con Pontevedra ao fondo. Puxeme a revisalo e a ampliálo un pouco, sin outra intención. O demais saiu levado polo magnetismo da figura. Xa teño feito cecais máis da metade. Contéstalle Valentín o 8 de abril. Logo, igual que a Ramón Piñeiro, pídelle información detallada referente a Castelao en Lugo. Liñas máis abaixo, di: penso que é necesario deixar en texto unha imaxe humanamente verdadeira do que foi o noso inesquecente mestre. En fin, co que conservara e recadara, e co que ia chegando en abril de 1980, comeza a redactar o libro Castelao na luz e na sombra. Continúan as achegas pedidas a outras persoas e institucións. O 10 de abril recibe documentación da Estrada de Mario Blanco. Tamén en maio remesa datos do Delgado Gurriarán dende México e dille que Luís Soto está co proxecto dun libro sobre Castelao. A xente ia respondendo. O 10 de xuño recibe datos de Piñeiro. O 13 de xuño contéstalle Rodolfo Prada, de 88 anos, a súa do 5 de maio. Aledoume vivamente a notiza de que vosté se puxa a escribir un libro titulado Castelao na luz e na sombra, no que tenta facer unha biografía completa do noso guieiro. Teño para min que ninguén como a vostede máis dotado para elo. Síntome falagado que pensase en min para lle fornecer datos da estadía de Castelao en Buenos Aires. Teño moito material inédito que lle podo enviar, orixinais inéditos de puña e letra de Castelao, algún libro, folletos, fotografías, etc., que non sería do caso confiar no correo. Se vostede souper de algunha persoa da súa plena fianza que viaxe de aquí para Vigo, fágamo saber que lle entregaría un embrullo ou caixa con ese material moi ben acondicionado. Tamén podría ser portador de elo o común esgrebio amigo Ramón Piñeiro, a quen teremos de invitado de honor no Centro Galego nas Xornadas Patrióticas Galegas. A maior abastanza notifícalle que o vello Antón Alonso Ríos, outro bo informante, anda moi mal de saúde. O 25 de xuño escríbelle a Florencio Delgado Gurriarán: teño xa feito o derradeiro capítulo, a morte en Buenos Aires, mas aínda que me queda por preencher algúns outros dos que somente teño feito esquemas. Ben ou mal, agardo rematar a laboura no mes que ven ou no outro. Teño moito material gráfico inédito e pouco menos, mais pouco do seu paso por México e Nueva York. Vai recibindo o 26 de xuño, chega a de Rafael Dieste. Prada aproveita a viaxe a Buenos Aires de Ramón Piñeiro e a da viúva de Vázquez Richard para que carrexen de volta coas cartas de Castelao para a Biblioteca Penzol. Na carta do 3 de agosto dille que contate con Luís Soto e faille saber que Alonso Ríos, con 95 anos, está moi enfermo. O 17 de outubro envíalle Xoán Nalla documentos da exposición de Nós en marzo de 1920 na Coruña. En Alemanha publicase a investigación de Kai Michael Schreiner, Alfonso Rodríguez Castelao, abondando nos aspectos da literatura e da política. Manuel Meilán puido achegarlle a Paz Andrade datos durante a súa estada en Galicia antes de volver a Montevideo, como recibiu outros de Pilar Vázquez Cuesta. O 30 de outubro contéstalle a Braira dende Buenos Aires: recibín a súa tarxeta xa fai uns días na que me dá conta do seu propósito de escribir un libro sobre a vida e a obra de Castelao. A idea paréceme de perlas. Xa tiña noticias. Eu teño algo, pero Prada ten moito máis, sobre o de todo na cousa persoal, como ser orixinales, o libro sempre en Galiza, da obra Os vellos non deben namorarse, cartas personales,
etc., etc. O que eu conservo son máis ben cartas dende París e tamén os informantes mandados ao interior e os recibidos, moi sustancioso que lle darán a vostede idea das fondas discrepancias que tivo con Iles, que culminaron nunha ruptura total. Informaráselle de todo. Temos mentes de darlle todos os detalles para que faga unha cousa boa e temos a seguridade de que a fará. O 3 de novembro de 1980 morre Rodolfo Prada en Buenos Aires e aínda non lle enviara toda a documentación que lle anunciara. Entre os seus papéis está o original de Sempre en Galicia e unha nota ao seu lado, para ser destinado al museo ou biblioteca que en Galicia se le dedique a la memoria de Castelao. O fillo de Prada pide consellos galeguistas onde depositalo, mentres non se crea esa institución. Nese senso, informa a Braira a Valentín o 27 de decembro das dúbidas de onde depositar ese legado. Pola súa banda, ele aínda non revisou o arquivo de Puente. A morte chega a Núñez Búa o 30 de decembro de 1980 en Buenos Aires na véspera dos seus 83 anos. No novo ano de 1981, Valentín publica o artigo Irujo e Castelao en La Voz de Galicia do 6 de xaneiro. Logo, a fonte autobiográfica narrativa de Castelao en Grial, que sae no número de xaneiro-marzo. Escribirálle o 3 de xaneiro a Manuel Meilán en Montevideo, a quen lle contesta é Antón Crestar o 28 de xaneiro, e dille que andan a procurar datos nas actas da Casa de Galicia e Información Gráfica. Na outra banda do río, da Prata, Xosé Abraira está a recadar datos e contesta o 30 de xaneiro. Estou a traballar na pescuda de datos da vida de Castelao entre nós. Nunca fixen cousa na miña vida xa longa de militancia que tanto me agrade, porque sei que vostede fará unha cousa moi boa. Cantos escribiron sobre o noso guieiro fixérono sempre con certo regateo da súa condición política. Estiven na casa de don Manuel, a filla puxo a miña disposición o arquivo do pai. Referente ás cousas de Prada, o que resolve é o Alberto, pero sería conveniente que, para non retrasar a saída do seu libro, abreviáramos do seguinte xeito: sacar fotocopias de todo canto se xulgue necesario. Para iso sería útil que vostede llo indicase a Alberto e que el lle desen a orde ao seu parente o enxeñeiro Grobelo. Ganaríamos así un tempo precioso. Recibe en Ferreiro repostas de Fidalgo Pereira en Madrid e de Perfecto Pino en Salamanca. Tamén dende Miame escríbelle Xerardo Álvarez Gallego. Dictei, pois, afiebrado, estes parágrafos vividos, como dis, que xa non puden publicar o documentado e ilustrado libriño que lle prometín a Galaxia, sobre Castelao ao Sol, historia do seu tránsito por Cuba. Confío en que, con todo, entenderás o que quixen decir, vaga memoria dos papéis que me roubaron coa biblioteca, os cadros, os trastos e a casa que os contiña. En marzo envíanlle as cartas que lle escribiu Castelao a Rodolfo Prada. Vai precisando cada vez máis a biografía con esa información e en marzo escribe a Nalla pedindo datos dos cadros da Academia. Dende Buenos Aires o 4 de maio e logo en outubro recibe de apuntamentos do escritor e abogado argentino Norberto Frontini. Despois, en maio, virán novas respostas de Rafael Dieste e a contestación de Neira Vilas dende Habana. Por fin, chegaronlle os documentos de Prada, escolleitos por Abraira e máis Grobelo, a través de Lama. O 25 de maio, Xosé Abraira dille en carta que está a piques de saír para Galicia e que lle leva máis papéis. O 3 de xuño de 1981 é o ingreso da doazón da obra gráfica de Castelao do Fondo Prada ao Museo de Pontevedra. Na súa biografía hai xeiras por aclarar e en xullo contéstalle Santiago Álvarez con datos e notificándolle as xestións que fará na URSS. Escríbelle a Francisco Arias Pelerano, o xenro de Núñez Búa, o 4 de xuño. Te supongo enterado de que estou escribiendo un libro, Castelao na luz e na sombra, que aspira a ser unha biografía completa. Dispongo de mucha documentación, pero en las cartas que conservaba Rodolfo Prada, con que en frecuencia se refiere a unas cartas dirigidas a Pepe Núñez, desde Valencia, Barcelona, Francia, etc. Me interesaría conocer, aunque solo sea en fotocopias, esas cartas. Supongo que el destinatario las habrá conservado. Por fin, o 20 de xullo, chega Xosé Abraira con documentos a Santiago. Logo, en agosto, o Bilideiro Pérez Prado, dende Buenos Aires, envíalle máis cousas e dende Montevideo Crestar. Neste mes, o exiliado Leandro Pita Romero di que nada lle pode achegar. Non só recibe
Non só recibe, senón que, ante as dúbidas na redacción, escríbelle a outros, como o 20 de setembro, a Bebia Pastor, na procura de datos de Castelao en Valencia. Recibe outras achegas en outubro de Iglesias Tacholas. Neste mes ponlle o ramo o voluminoso e documentado libro que vai editar en Edicións do Castro. Será o número 2 da colección Documentos para a Historia Contemporánea de Galicia. O 15 de outubro falece Rafael Dieste. Logo virán outras achegas en decembro de Rafael Landín Caraso. Xa en 1982, en febreiro, cheganlle novas de Luciano del Río. Comezan as coleccións de probas e os engadidos de novos documentos gráficos ao libro de Díaz Pardo, o editor. O 9 de febreiro, a Braira responde á carta de Valentín onde falaba de novo da repatriación dos restos de Castelao. Sobre este tema cruzaránse varias cartas este ano de 1982. En marzo, Manuel Beiras achega imaxes para ese proxecto biográfico. Con todo, aínda publicará os 30 días de Castelao na URSS, en Grial, en xaneiro e marzo, e logo Castelao forxador da lingua en Galicia de Buenos Aires en xuño. Ademais das reedicións das obras de Castelao, temos Castelao Escolma de Claudio González Censada e remátase a obra completa de Castelao por Acal en Madrid. En abril recibe as segundas probas da parte do libro, o que lle fará correccións e engadidos e que, dado o seu volumen, non estará para o 17 de maio como pretendía. Logo das correccións, en xullo, publícase Castelao na luz e na sombra. A única biografía completa logrado nestes 32 anos dende o pasamento de Castelao. Foi celebrada esta obra de Valentín por todos. Así é todo, aínda fará despois de 1982 outras achegas e outras homenaxes á obra de Castelao. Habrá unha segunda edición revisada e ampliada en xaneiro de 1986, no centenario do seu nacemento. Pero todo iso acontece fora das datas acoutadas neste relato.